Tutorial de como facer unha unidade didáctica sobre o acrosport. Na primeira sesión comezaremos poñendo un vídeo explicativo no que se explicarán as normas básicas de seguridade e os tipos de roles dos rapaces. Na segunda sesión comeza a fase práctica. En esta ocasión faremos figuras únicamente con 2 persoas. Na terceira sesión faremos figuras de 3 persoas. Na cuarta sesión faremos figuras con 4 persoas. Na quinta, figuras máis complexas con ata 5 persoas. Na última sesión de figuras libres chamámosles figuras top debido á súa complexidade. E para rematar, na sétima sesión prepararemos unha coreografía na que os rapaces terán que bailar e facer as figuras escollidas por eles mesmos.